Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos un día máis na radio, na televisión municipal de Cerceda, ca información, si queren tamén poden seguirnos en internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe estamos a martes 28 do mes de outubro e imos a falarlles, por exemplo, de cine, porque sigue o cine Mestre Mateo. Poden velo mércores, xoves e a semana que ven tamén. Deso falaremos, como desas charlas gratuitas para maiores que se levan a cabo no aula CEMIT, no aula de informática para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. Interesantes, son gratuitas e o luns que ven volverá a haber outra charla. Saberemos como teñen que facer para anotarse. Tamén haberá un agosto veciñal en Meirama esta fin de semana e dentro de 2 fins de semana a festa do San Martiño en Cerceda, na parroquia de Cerceda. O Concello de Cerceda reforza o programa de envellecemento activo para as persoas maiores neste ano e falaremos tamén das axudas para mercar gafas para os máis xóvenes. Hai unha nova estación, lembren, meteorolóxica que se estivo ao longo de máis de un ano realizando, que en breve será unha realidade. Falaremos da oficina do rexistro de número clave do Concello de Cerceda, de clave PIN, que poden acadalo aquí na Casa do Concello, das axudas á natalidade, da campaña Merca na Vila da Deputación e da recollida de lixo voluminoso, que será este próximo venres. Por último, tempo para mañán, seguimos a falar de unha nova fronte que traerá nubosidade e posibles precipitacións. O Concello de Cerceda, a través da Diputación Provincial, participa no Circuito Galego de Cinema en galego. Está sendo xa no Auditorio Municipal de Cerceda e a entrada é gratuita. Se están proxectando ata 8 longometraxes, xa se proxectaron varios deles e mañán mércores, día 29, hai unha nova proxección de unha nova película. Ás 8 da tarde será Aurora, a película que se proxectará de xeito gratuito no Auditorio Municipal de Cerceda. E pasado mañán xoves, día 30, ás 8, a película Prefiro condenarme. E o venres, día 31, será o documental, en este caso ás 8 da tarde, o documental Salvaxe, Salvaxe. Este ciclo, o ciclo Mestre Mateo, está impulsado pola Academia Galega do Audiovisual e ten como obxectivo principal ofrecer á cidadanía unha programación audiovisual de calidade e de produción galega composta polas longometraxes finalistas nos premios do audiovisual galego, premios Mestre Mateo. Evidentemente, o obxectivo tamén é que estas películas cheguen ás vilas donde non existe unha oferta de cinema comercial, as que habitualmente non chegarían. En calquera caso, só teñen que disfrutalas. Películas escollidas dos premios Mestre Mateo, que hoxe, mellor dito, mañán, pasado mañán e o venres serán as 3 últimas proxeccións. Mañán, Aurora, ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. E o xoves Prefiro condenarme e, por último, o venres o documental Salvaxe, Salvaxe. Agora falámoslles do aula de informática de Cerceda, o aula CEMIT, porque está organizando unhas interesantes charlas para as persoas maiores sobre o manexo do teléfono móvil. Houbo unha o pasado luns, agora volve a haber outra charla o luns que ven, o luns día 3 de novembro, de 10 da mañán a 11 da mañán, de 10 da mañán a 11 da mañán, no aula de informática, no Centro Cívico de Cerceda, ao lado do auditorio. É un ciclo de charlas chamada Activa a túa vida digital. Estas 2 semanas que quedan siguen realizándose para persoas maiores habilidades para manexar o teléfono móvil, especialmente para as alertas de emerxencia, contactos importantes, enviar e recibir fotografías ou facer videochamadas. Esta será, a máis inmediata, será o luns que ven, día 3 de novembro. Haberá outra última sesión
o luns día 10 de novembro. Para participar, como poden facer para anotarse? Poden achegarse ali polas mañáns, o centro cívico, polas mañáns, o aula de informática e inscribirse, ou poden anotarse por teléfono, marcando o 881 025 131, 881 025 131, ou tamén, se queren, no teléfono móvil 644 529 990. Falamos agora de un magosto veciñal en Meirama, porque a Asociación Veciñal de Meirama organiza para este próximo sábado, día 1 de novembro, a partir das 6 da tarde, no área recreativa de Meirama, un magosto veciñal. Todo comenzará con unha foliada e despois, ou paralelamente, habrá degustación xa de castañas. Lembren que é un magosto. Pero tamén haberá unha exposición de cabazas talladas, iluminadas e decoradas polos propios participantes. E xa ao anoitecer, o Samaín abrirase o paso con unha procesión de cabazas coa actuación da agrupación San Martiño de Cerceda. Nesta ocasión, os organizadores están animando a todas de calquera idade a participar, traendo o día do magosto, o día do sábado, día 1, o seu relato ou conto de medo para a ocasión. O conto pode ser de creación propia ou non, e animan a que escriban e tamén lean o seu propio relato favorito, e que sexan autores e tamén lectores, e compartan con todos o tempo do relato do conto, en definitiva, da tradición oral. É o que nos din os organizadores deste magosto veciñal, que será este sábado 1 de novembro en Meirama, que será a partir das 6 da tarde. Pero haberá máis festas, porque dentro de 2 fins de semana a Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda teñen todo preparado para a festa do San Martiño, que retoman de novo despois de varios anos seguidos facendo, e que está sendo foi un éxito de participación. Será o 8 de novembro, sábado 8 de novembro, donde a 1 da tarde hai misa na honra ao San Martiño, pero logo a partir das 2 comenzará a sesión vermú con disco móvil Impacto. Ás 3 da tarde, xantar popular, gran xantar popular, a precio de 30 euros para os adultos e de 15 euros para os xóvenes. O menú a base de empanada, callos, churrasco, postres e bebidas con café con gotas, todo a fartar. En calquera caso, se queren conseguir os tickets, están a tempo aínda, poden facelo en Agroferretería Cerceda, na peluquería Peluquera ou con calquera dos membros da comisión. Logo por a tarde haberá sorpresas, a partir das 9, verbena con disco móvil Impacto. Para todo elo hai unha carpa, haberá unha carpa para disfrutar, sin que o tempo impida precisamente o pasalo ben, o disfrutar. Máis temas. O Concello de Cerceda reforza a programación de envellecemento activo para as persoas maiores nesta nova temporada. O Concello de Cerceda continúa co seu programa de envellecemento activo, unha iniciativa que ten como obxectivo mellorar a calidade de vida das persoas a medida que envellecen. Para iso, desenvolveránse actividades como talleres de memoria, ximnasia de mantemento, formación en novas tecnoloxías, obradoiros, os xa tradicionais sábados de baile, así como a celebración de datas especiais como o Antroido ou o Nadal e diferentes excursións culturais. A finalidade principal deste proxecto é promover a saúde física e emocional das persoas maiores, favorecendo a súa vida social e fortalecendo a súa autonomía. O Concello de Cerceda aposta así por unha estrategia integral que combina o exercicio físico, a promoción de hábitos de vida saudables, a atención á saúde mental e a participación social. A Concellería de Benestar, a través da súa concelleira, Catrina Queijo, destaca a importancia neste tipo de iniciativas, afirmando que queren que a veciñanza maior de Cerceda se sinta activa, acompañada e parte da vida do Concello. O envellecemento pode e debe ser unha etapa chea de aprendizaxes, relacións sociais e benestar, e dende o Concello están traballando para que eso sexa posible. Nese mesmo camiño, Cerceda colabora tamén co Sergas a través de 2 programas de especial interese para a veciñanza maior, que é o programa Aloumiños e o programa Xanela Aberta á Familia.
Trátase de iniciativas que buscan acompañar as persoas, reforzar a súa saúde e mellorar o seu benestar no día a día, co obxectivo de que ninguén se sinta só ou desatendido, especialmente no ámbito rural. No conxunto destas accións, o Concello de Cerceda reafirma o seu compromiso cunha sociedade máis activa, participativa e solidaria e que as persoas maiores siguen a ocupar un lugar fundamental. Agora falamosles de unhas axudas para mercar gafas aos máis xóvenes que dá, en este caso, o Goberno Central. O Plan BEO é unha axuda directa do Goberno de España pensada para facilitar a adquisición de gafas ou lentillas ás familias con fillos de ata 16 anos. Estas axudas destinadas á adquisición de gafas, lentes graduadas ou lentes de contacto para menores de ata 16 anos están subvencionadas con un máximo de 100 euros por beneficiario e se aplicarán ás compras feitas ata o 31 de decembro do ano que ven, do ano 2026, no momento do pago. O denominado Plan BEO será unha medida de carácter excepcional dotada con 47,7 millóns de euros. Trátase dunha iniciativa enfocada en previr e correxir problemas visuais en edades temperáns, unha etapa clave para o desenvolvemento académico e persoal. O trámite será moi sinxelo para as familias, xa que se realizará directamente nas ópticas adheridas a este programa. O cidadán non terá que facer ningunha xestión administrativa pola súa conta, só no caso de que o menor vaya a usar gafas por primeira vez. Será necesario presentar unha receita emitida por un oftalmólogo da sanidade pública que xustifique a necesidade da corrección visual. Poden beneficiarse nenos e nenas de ata 16 anos, residentes en España, que necesiten gafas graduadas ou lentillas dentro do marco do programa e unha axuda que cubrirá ata 100 euros pola adquisición. Como xa decíamos onte, falamos da nova estación meteorolóxica que vamos a dispoñer aquí en Cerceda. Nos próximos meses será unha realidade, será inaugurada o novo radar meteorolóxico que a Axencia Estatal de Meteoroloxía está realizando no Monte Cedeira, en Cerceda, no Castillo, e que supón un investimento de 2,2 millóns de euros ao que o Concello lle concediu a autorización xa no ano 2022. A estrutura de 44 metros de altura servirá para unha mellor recollida de datos e unha predición máis rápida e precisa cun radio de acción de 240 kilómetros. Dende a parte superior se ve lugares como A Coruña, Ferrol, Malpica, así como núcleos, evidentemente todos os núcleos de Cerceda e da Silva. Unhas vistas espectaculares as que se poden ver dende a parte superior do radar meteorolóxico. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e o concelleiro Francisco Boquete visitaron a obra acompañados por responsables da EMET e da empresa que realiza as obras. Cambiamos de tema para falarlles das axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda ten convocadas unhas axudas para fomentar a natalidade e asentamento poboacional. Se trata de unhas axudas de pago directo de 300 euros por fillo que nazca entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. En este caso, teñen de prazo para solicitala ata o 30 de novembro deste ano. Poden solicitala a través do rexistro na planta baixa da Casa do Concello presencialmente ou pola sede electrónica en www.cerceda.org. Outro servicio do que dispón o Concello de Cerceda é o rexistro clave. A Oficina de Rexistro Clave do Concello de Cerceda está emitindo credenciais dixitais para poder relacionarse electrónicamente coas administracións. A obtención desta identificación clave se realiza de xeito presencial na oficina do Concello, evitando desplazamentos fora do mismo. Calquera persoa que así o desexe pode obter de xeito presencial e sin desplazarse fora da súa contorna a identificación clave necesaria para acceder aos servicios dixitais. Unha acreditación da identidade que se fai nunha oficina do Concello ante un empregado público que verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil donde chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade de certificado digital.
instalado, en este caso, nun DNI electrónico. Si queren utilizar este servicio, poden utilizalo xa no Concello de Cerceda. Esta semana, este venres e último venres de mes, o Concello de Cerceda presta o servicio de recollida de residuos voluminosos que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño, polas súas características, e si poden utilizar este servicio, un servicio de recollida dos últimos venres de mes. Este venres día 30 corresponde á recollida porta a porta. Para utilizala teñen que chamar previamente os teléfonos da empresa concesionaria para indicarlles o lugar onde van a depositalo e a cantidade. Os teléfonos os que teñen que avisar é o 981 69 30 72 ou o teléfono móvil 616 167 131. O lixo deberá estar depositado antes das 7 da mañán dese mesmo día e queda totalmente prohibido depositalo con varios días de antelación. Xa imos a falarlles do tempo, porque para mañá en Galicia seguimos durante todo o mércores baixo a influencia das baixas presións con inestabilidade atmosférica. Por lo tanto, para mañá agardamos unha situación de ceus anubrados con chubascos localmente treboentos que irán estendéndose de oeste al este do territorio segundo pase á fronte. As temperaturas mínimas experimentarán un moderado ascenso, mentras que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. É dicir, que os ventos soprarán de compoñente sur moderados no litoral, variando a norte, nordeste, norte, noroeste durante a tarde, e serán frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Eiris, en a redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.